A Preferente deixa un triunfo e 2 derrotas para os equipos da comarca. O Puebla foi goleado na casa do Dubra, mentres que o Cidade de Ribeira impúxose a Betanzos. O Dumbría cae a postos de descenso tras perder co Pol. A 20ª xornada da Preferente non cumpriu as expectativas e os resultados non acompañaron os conxuntos da comarca. O Puebla encadea a súa segunda derrota seguida ante un rival directo pola permanencia, o Dubra, e o Dumbría perdeu ante outro equipo inmerso na loita por evitar o descenso, o Pol. A nota positiva da xornada foi o Cidade de Ribeira, que se impuxo nun gran duelo ao Betanzos. O Puebla non pasa polo seu mellor momento e ven de perder cun rival en crecemento, o Dubra. O coche adestrado por Chofri visitou a Tilleira, onde arrancou con gañas e acerto. Tanto foi así que no minuto 19 os visitantes puxeronse por diante grazas ao gol de Juan García. Os do Barbanza tiveron o dominio ata o 32, cando o Dubra puxo empate, pero na segunda parte, lonxe de recuperar terreo, o Puebla perdeuno. Os locais deronlle a volta ao marcador dentro do punto de penalti no 63 e aproveitaron a feble defensa pobrense para endosarlle 3 tantos máis, para impoñerse por un contundente 5-1. Dura derrota para o Puebla, que pecha a xornada noveno e con só 4 puntos de marxe co descenso, marcado polo Pol. Mesmos puntos que ten de renda o Cidade de Ribeira coa zona perigosa. Os ribeirenses igualaron ao Puebla no Casilleiro despois de impoñerse nun gran partido Betanzos, quinto clasificado do Grupo 1 da Preferente. O anexo da Fieiteira viviu un encontro moi igualado entre dous rivais que ían a polo triunfo, pero o conxunto local deixou atrás a última derrota para asegurar un triunfo moi pelexado. Os branquiazuis saltaron coas ideas claras ante un rival moi incisivo e pasada a media hora de xogo atoparon oco na defensa visitante para adiantarse no luminoso, diana que levou a firma de Felipe Blanco. O Betanzos buscou a igualada, sen éxito, pola gran defensa local, e o 1-0 mantívose ata a subio final. Vitoria de mérito para o Cidade de Ribeira, que é 10º. O Dumbría deberá poñerse as pilas para evitar rematar a campaña na zona vermella. Os da Costa da Morte tiñan un encontro moi importante por diante ao visitar un rival directo como o Pol, pero 2 chegadas locais tiraron por terra todo o traballo realizado sobre o verde. A igualdade foi protagonista durante 76 minutos, nos que o 0-0 inicial mandaba no marcador, ata que o Pol bateu a meta do Dumbría, quen intentou responder, pero no 89 os locais aseguraban o seu triunfo. Derrota que deixa os da Costa da Morte en descenso ao caer ata 16º lugar, pero teñen a permanencia a 2 puntos.